Boas, Víctor. Mira, xa te activei no teu libro interactivo as tres opcións de dereitos de uso de embeber a actividade nunha páxina e a de reutilizar. Esta é a que tes que pinchar, sí, para descargar o contido H5P. A tiñas desactivada. Íache facer un vídeo para ensiñarche como activala e voucho ensinar, agardo, porque xa sabes como está indo a aula virtual. Pero bueno, a deixei xa activada eu por si acaso me fallara e despois non volvía a entrar, vale? Ti ves a túa actividade, daslle a axustes, a ver si entra. Agora entrou. E para que saian esas tres opcións, tes que activar estas dúas opcións que aparecen aquí. Amosar a barra de acción e marco, eso é o que activa as opcións de descargar, de reutilizar, digamos, e de embeber. E o botón de copyright é o que activa o botón de copyright. Entón, ti as tiñas desactivadas e o único que terías que facer sería activalas, activas unha e despois a outra e daslle a agardar. Eu xa chas deixo activadas, por si acaso falla, vale? O vídeo corto aquí, por si acaso agora queda pensando o ordenador e nada máis, veña un saudiño.